o que querían xustificar é que eles non tuveran nada que ver naquelo, non? Entón, hai dúas alternativas. Unha que pon o certificado de defunción, que é totalmente mentira, e dice que foi un suicidio, cousa que non é nada certo, porque incluso o certificado da autopsia dice que non se observa ningún proyectil na cabeza, non? E logo do enfrentamento armado, cousa que tampouco ten pé nin cabeza, porque a causa da morte foi unha anemia, porque o sangrado, que ademais se ve claramente na camisa que levaba posta, que a recollí, me entregaron a min, e ali se ve claramente que os únicos balazos ou as únicas marcas de bala que había eran 3 impactos nas costas, non? Facía un mes que mataran a meu irmán e, bueno, eu estaba desquiciado, desesperado, un pouco impotente, rabioso, e se me ocorreu facer unhas pintadas un balado dali de Padrón, donde puña a baixa ditadura, policía asesina e UPG, que era o partido que militábamos, non? E alguén colleu a matrícula do meu coche e se produce un despregue policial, bueno, da Guardia Civil en este caso, por toda a zona. Me dicen que lles diga quen son as outras personas do comando, onde están os grupos, bueno, esas historias, e me dicen que ou canto, falo, ou senón que me aplican a lei de fugas e que me teña as consecuencias. Eses interrogatorios continúan no cuartelillo da Garda Civil de Padrón, pero xa con golpes, con insultos, con a pistola na miña fronte facendo que disparaban e simulando que me mataban, e ao día seguinte pois me levan ao xuiz, que decretou a miña libertad, supoño que por humanidade e porque eu era un rapaz, non? Tiña 24 anos. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.